Hoxe visito o concello da Mezquita e adéntrome no fogar de Gloria, unha loitadora que vai camiño dos 100 anos. Este capítulo fíxome reflexionar sobre a importancia que ten adicarlle un anaco do noso tempo a visitar e conversar con quen nos adicou a súa vida, pensando máis nos demais que neles mesmos. Cuántos anos tes? Poucos. Carallo, poucos. Cuántos son? 94. Entón son poucos. Tes razón. Pensei que tiñas algún menos. Tú sabes que as señoritas e as señoras o de preguntarlle a edad sonche moi presumidas hoxe en día. Tú eras presumida ou eres presumida? No, Nunca fuche presumida. no, Pois eu sonche algo presumido. 10 fillos, 10 fillos, 9 netos 9 netos e 6 bisnetos. e 6 bisnetos. Tampouco son tantos. Ah. Non, Sí. Se os tuvera que criar eu. tiñas que traballar e cuidalos. Se tuveres traballar, tú, crialos tú. Eu non sei se sería capaz, sinceramente, de criar 10 fillos e máis naquela época. Tuveches que ganar, tuveches que traballar e tiveche que administrar. Claro, hai que saber de todo algo. Tú naciches antes da guerra. Sí, nací antes. E que recordas tú da guerra? Recordo que tiñan que ir os rapaces, os mozos de soldados. Pero non sabían coller unha pistola na mao. Iba a saber. Pero tiñan que ir. Hombre, tal día tens que estar en tal sitio. Pois só tiñan que ir. E ao mellor a matarse entre irmãos, Sí, uns contra outros. uns contra outros. Pois é que a guerra foi así, uns contra os outros, sin saber porquê. As guerras non son boas. E tú anduveche escapada. Escapaba, E logo? porque tiñalle respeto, tiñalle medo. Sabes que me dixo un paxariño? Que te dixo? Ao mellor é mentira, pero cando falan é que como é? Cando a xente fala é que o río leva auga, non se dice así? Sí, Dixéronme que fuches contrabandista. bueno, algo. Algo hubo. E que levabas no fardo? Café. A contrabandista é de noite. Ai, contrabandeabas de noite? De noite. Para qué? Os guardias non me avisan. Meu Deus. Claro. Isto só pasa na nosa terra. Estar aquí cunha muller como a ti, con poucos anos, de 94, co esa sonrisa pícara, que me diga que é contrabandista, que veña Deus e que o vexa. E colleronte algunha vez? No, No! colleron os que viñan comigo e eu salvei. Eras ágil. Viñamos eu e outra ao lado, conversa así como estamos tú e eu. E sainos o guardia e botoulle as maus á outra e eu, bueno, despois andaban mirando, falta e eu escutando. Escondicheste. Hombre, é vencer cabelos. A mí non me colleron, pero non volví máis. Asustácheste. Non volví máis ao contrabando. Collicheslle respeto. Diz que o que dunha salva 100 anos dura. Pois estás a 6. Vouche facer unha promesa. Como chegues aos 100, Eu teño pensado chegar.
Eu vouche facer unha promesa aquí diante. Como chegues aos 100 eu traigo os gaiteiros. Bueno, Choca aí. Falao, Xa me dixo o paxariño dantes por onde era a túa ruta do contrabando. sí, Vou ir por ali dar un paseo e a ver que me atopo. bueno. Se vexo nunha xesta alguén, escapo. No, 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 vou facer a ruta do contrabando, vale? vale. Que teñas bo día. Gracias. Gracias a ti. E a ti, os taros son de min. Bon viaxe. Gracias. Pois a promesa queda feita. Querida Gloria, gracias por transmitirme esa paz durante toda a entrevista. Grazas tamén a ti e aos da túa xeración por deixarnos unha Galicia mellor. Dei calou a rieiros.